Bueno, Víctor, iba a chamar Diego, pero ratifiquei no último momento. Víctor, vou-te ensinar o estudio como se non o conoceras, Non me vale? hizo nada, nunca estuve aquí. Vamos a ensinar como se fora este un vídeo de Ibai, en plan setup 2023, como é o estudio de Uke, por se alguén ten curiosidade, e tamén imos pedir diñeiro ao final, para que vexades canto nos falta para que sexa un estudio xa maravilloso, Víctor, maravilloso. Aquí, Víctor Barbosa, do equipo de realización, colaborador infalible non somos nadie. Inflamable tamén. Inflamable. Imprescindible tamén. Bueno, vamos alá. Entramos por aquí. Ata la cocina. Este pequeno estudo, aquí temos estas sillas, algunhas son de público, que veñen aquí no Zona Nova, viñan as xuventudes socialistas, todos, viñan 15 personas aí que sentarse, e estas son as que están na mesa, onde están os micros, onde se fai a tertulia. Vamos comezar por esta mesiña que deu, a verdad, que algún que outro dor de cabeza. Esta é unha mesiña que se plantexou, evidentemente, en L, cun corte equipa que estuvera centrado o presentador, que nese momento no Zona Nova era para Iván Olmos e quen se senta aí en cada un dos formatos que fagamos. Micrófonos son Behringer, un modelo que deixarei na descripción, se me peta, se non o deixarei. E estes pés de micro é moi curioso porque son dual hop, e cando os vin por primeira vez, vin ali, dios mío, hai uns pés de micro aquí bastante decentes, canto valerán? E puño aí 3 euros, e casi digo, deme 9. Porque era, quer decir, se miras en Amazon calquera destes, pois costa bastante máis. Non bastante, pero polo menos máis de 10 euros costan. E estes, por a verdad que entre que a mesa quedou alta e tampouco podíamos ter os micros altísimos, quedaron bastante ben. E iso son 3-4 euros, creo que subiron xa cando houve un refil do stock. Taciñas por hora do Open House, fixemos aquí unha de regalo para Iván Olmos no seu aniversario, cun logo excesivamente grande. E como vedes aquí, o esparadrapo blanco fixo un grandísimo favor para disimular estes cables na mesa. Este material é un metacrilato blanco do Leroy Merlin. Que se tocas moves, efectivamente, e se o moves estando solto é como estes cartulinas que fan efecto de tormenta, non? Por se alguén fai Foley, non sei se sabedes o que é o Foley, que é os sonidos das películas e tal, pois fantástico para eso. En todo caso, eu sabía que quería un material que me fixera esta curva. Non quería un material recto, porque dixen, dios mío, vamos a facer unha mesiña, polo menos que quede estética e que quede ben en cámara. Nos primeiros programas, de feito, vese sin isto, porque ainda non o encontrara, e vese os pés da xente, con este ves aquí o aglomerado todo da madeira, bueno, cositas de los inicios, non? Son 3 planchas enganchadas por velcro. O velcro polo lado da táboa está grapado e pegado, e polo outro lado, pois, un adhesivo que, a verdad, que desde que se puxeron, non fixeron amago de caer. Cables son algo máis caros, porque os cables XLR, coa distancia que teñen que percorrer, se o queredes ver por aí abaixo, son uns cantos metros ata a mesa, pois son algo máis carotas, non sei agora o prezo, podo volo dicir, na descripción de novo, que vai estar valeira, seguramente. Sillas serán daqui da oficina que nos presta Open House, sempre o noso agradecemento eterno a Open House por deixarnos este espazo e por deixarnos, bueno, pois, apoiarnos cegamente neste proxecto. A mesa collémola aquí nun carpinteiro aquí ao lado, non sei como se lle chama, non son aserradero tampouco, un señor que traballa coa madeira a nivel industrial e que tiña pois táboas blancas e que fixemos, de feito, excesivamente grandes. Hai trozos todavía, este trociño, estes 2 trociños que vedes por aquí son restos de facer a mesa, que están postos aquí en riba de outra mesa de reunións grandísima que temos por aquí, e como vedes sobrou moita madeira, ainda hai máis, de feito por aquí metida, espera, quieto aquí. No, por aquí non, sí, eso é. Se queredes uns tauros maravillosos, vendémolos baratos, se non utilizaremos algún día para unha mesa, caralladas varias, damos de volta. Aí vai. Dios mío, non se diga que non fago deporte despois de volver do brao. Son focos LED que teñen colorinchos e en principio era solo ese. O malo que hai que medir a intensidade que teñen, porque senón modifican tamén a cor da imaxe das cámaras. Está tratando Víctor de cambiar a cor. Tírame o mando, os dous. Ese
Ese non era. Sí, este está ben. Solo un deses, solo un. Este é o Zona Nova. Pouco celebrei po ben que quedou. Ben, este é o modo Zona Nova e este sería o modo día D. Toma ya. Na cámara queda mellor que en directo. Pero bueno, non queda mal de todo. Ben, pois por aquí temos este equipiño técnico que ainda ten moito que mellorar e agora vos diremos como se pode axudar a eso. Este o monitor estándar e este o ordenadorciño que fai o streaming, que o pobre fai o que pode, de feito ferve. Adrián Risbaliñas, que é o habitual realizador, fai malabares co software. Mesiña de realización, que é de Blackmagic, a Atem Mini Pro, que recibe ata 4 sinais de HDMI, neste caso das camariñas que agora vos ensinarei, e entra por aquí tamén o sonido da mesa de son, que é esta, é unha mesa barateira de Amazon. Quer decir, de feita a marca podémosla mirar, ves esa caixa que pone Channel Live Mixer, que ten unha pinta de packaging fantástico de marca boísima. Bueno, pois esa é a caixa da mesa. Temos xa mirada outra, pero bueno, se va del presupuesto actual. Estas camariñas, saluda Víctor, son as cámaras, chamanse PTZ, e curiosamente, se un empeza a buscar por YouTube adiante, son habitualmente utilizadas en Estados Unidos por xente que realiza as misas en directo. É certo, de feito, a maioría de tutoriais para estas cámaras e das mesas que as controlan son como mellorar o streaming da tua misa. Sí, de verdade é curiosísimo. Pero bueno, son semellantes, moito máis baratas das que se utilizan en estudos como o de Cataluña Radio, Cadena Ser, tal, que son agora, e da Radio Galega, que son automatizadas. E aquí podemos escoller o plano que escollemos en cada momento e a sinal que vai ali o programa de streaming. Ahora na preview estaría a cámara 3, se podes facer un zoom, Martín, e para mandala a programa, que é o directo, vamos aquí, cat, ou out. Bueno, esa é unha napia maravillosa de Víctor Barbosa, non? Para cambiálo, pois podemos facer fade to black, que isto é que fade to black in English, no? Auto, que sería escoller unha das transicións que ten e pasala, facer o cambio de preview a program, ou cut, que corte. Natural, como a vida misma. E o que facemos é controlalas por este mandiño. Están todas enfocadas para que o infrarrojo apunte hacia Víctor. Víctor é o que se pelexa con elas. Esta cámara 1, pois facemos o primeiro plano que sería de Iván. Está feito para que teña varios planos guardados e ir cambiando con respecto, vai avanzando pois, ao programa ou coas necesidades que haxa, non? Son un xoguetiño maravilloso. Unha das próximas adquisicións sería unha estructura que nos permita colgar focos aquí arriba, xa que nesta habitación por non é posible, porque no teito non se pode colgar e tamén non vamos a andar facendo furados na casa de outro, non? Este é o estudio de UK ata o momento de hoxe. Podémolo comparar un par de fotos co que foi en marzo deste ano, que foi cando empezamos a construílo e a facer as primeiras probas. Podedes ver que é un auténtico desastre naquel momento e hoxe pois está un pouco mellor a cousa. Eu calculo que máis ou menos o orzamento que teríamos que gastar para facer deste estudo algo co que traballar sin queixa sería de en torno a uns 1.000 euros. Tes dos opcións. Ou vas ao Patreon e te suscribes coa cantidade que tú consideres, e optando tamén ao merchandising fantástico que imos elaborar para que tú podas levar o que, así como o escudo. Ou senón, a través de PayPal tamén podes aportar coa cantidade que consideres no momento determinado e non volver a dar un carto xa máis, 500 euros, por exemplo. Quer decir, xa que estamos, tes a opción de Patreon ou de PayPal. Para que este proxecto siga medrando, toda a información terala moi próximamente na nosa web, que está a piques de sair. Igual xa saliu cando edite este vídeo, non teño nin idea. Se chama ouque.gal. Vémonos moi pronto aquí neste estudo de Ouque, nas nosas redes sociais e onde máis vos apeteza. Quería facer, Martín, un plano un pouco artístico para rematar, así que vou xirar a taza, aquí a tes, acaba con ese plano e despídome. Vémonos moi pronto.